pechar os colexios. E o causante deste peche dos colexios parece ser que é a cepa británica, esta famosa do coronavirus. Así de claro, sí. Está causando estragos en Inglaterra, en Portugal, algo tamén en Alemania. Non lle estamos dando a importancia que debíamos á cepa británica, profesor? Bueno, penso que quizáis se lle está dando máis importancia da que realmente ten, o que ocorre é que determinadas rexións, entre elas Portugal, nas cales as primeiras dúas olas non tuveron tanto impacto, e por eso agora estamos sufrindo máis. Eu recoñezo que me chamou a atención o de pechar os colexios en Portugal, porque eu sí que son dos que penso que os nenos non se contaxen entre eles, ou non me dá esa sensación, ou polas cifras que vexo, que non hai contaxios dentro dos colexios. Bueno, eu penso que ainda non hai datos, estimas deste tipo suficientemente sólidas como para afirmar eso con total rotundidade, o que sí está claro que é un risco potencial, a cuestión de pechar ten que ver con ese posible risco, penso, de posible transmisión. Non é solamente o peche dos colexios, son moitas outras accións que van a tomar. De feito, o primeiro ministro portugués admitiu que os colexios non eran o principal foco de contagio, non eran a principal preocupación, pero que a situación era tan extrema en todos os sentidos que tiñan que retallar como puidéramos. Este debate imolo ter logo un poquinho máis adiante con Pedro Simas, que é virólogo do Instituto de Medicina Molecular de Portugal, falaremos máis adiante con el, co que pretendemos un pouco anticiparnos o que nos pode pasar aquí. Portugal ten unha situación peor a que temos nós agora mesmo e nós podemos ir detrás. Debatiremos con el como a situación agora. O Comité Clínico que se reúne mañá, con novas, parece que vai haber novas restriccións. Pero, bueno, un pouco que lle preguntabas ti, Rodrigo, a Tato, non sei que pensa vostede, profesor. As restriccións agora non sei se o confinamento agora, porque parece que como o mal que está feito, de que xa o mal fixose en Nadal, agora estamos pagando. Ti poñías nas túas redes sociais unha gráfica que a mí me chamou moita atención, unha gráfica onde se vía a evolución de Alemania, Francia, Italia, Gran Bretaña, países que suspenderon o Nadal prácticamente, e a evolución nas últimas semanas deles van á baixa, e nós, España, vamos para arriba. Víase claramente nesa gráfica. Sí, nós fixemos esa predicción aquí, neste mesmo programa, anunciamos que o día que se anunciaron a ausencia prácticamente de restriccións no Nadal, aquí dixéramos que era un erro e que era unha irresponsabilidade por parte dos gobernantes facer algo así. Xa dábamos por feito que en torno ao 5 de xaneiro habería unha subida moi clara, o que comentaba antes, 10-15 días despois do Nadal, pois o que vimos, efectivamente o que se ve cando comparas as gráficas de evolución en Italia e Alemania frente a España, que sí que tomaron restriccións durante o Nadal. De feito, recordades que Italia estuvo a piques de suspender o Nadal, ao final aplicou unhas restriccións máis estrictas, pero vese perfectamente como a partir do 5 de xaneiro, que foi a predicción que fixemos inicialmente, aí está, pois 5 de xaneiro exactamente, ese pico de subida en España. Comentaronse moitos errores durante o Nadal, un dos erros foi non restringir aínda máis a mobilidade, pero tamén se cometeron outros dos erros a maiores. Un foi que as PCRs que se facían rutinariamente diminuíron a súa frecuencia, é dicir, non se facían todas as PCRs que había que facer, son necesarias para ter unha foto real do que está pasando. Diarias, sí. E despois, outro erro tamén é que, dispoñendo da vacina, que tanto estivemos esperando por ela, que durante os festivos e fines de semana non se aplicara coa mesma forza que se da vacina teño que comentar, é unha teoría que teño eu, que teóricamente debería funcionar, depois xa comento ti como científico, a ver que opinas da vacina. O dato que máis me chamou, que máis medo me deu de hoxe foi que hoxe en Galicia subeuse moito o número de PCRs feitas, hoxe foron máis de 12.000, e eu entendía que ao subir a tantas PCRs baixaría a porcentaxe de positivos. Sin embargo, subeu a porcentaxe de positivos a máis do 13%, case o 14% de positividade. Isto é porque a PCR non se fai o tuntún. A PCR faise cando chega un doente, exactamente. Entón, o que estamos vendo agora mesmo é que a incidencia da COVID en Galicia está en máximos que nunca tivemos. Entón, canta máis xente se acerca aos hospitais con sintomatoloxía, pois máis PCRs vai haber. Entón, ese é o motivo polo cal subiu a incidencia. Pois se isto fora pouco, agora en Galicia temos tamén o primeiro gromo nunha granxa de bisóns, polo menos aquí no noso país. Non había nada que facer. Pero ahora mismo que hai unha vacina, non, hai varias vacinas, pois que siga morrendo xente, é moi complexo. Vale, entón, a miña proposta é a vacina de Pfizer, por exemplo, vale?
O problema é que non se dá fabricado, que non hai cantidad, non chega a suficiente cantidad. Aquí en Galicia necesitaríamos 5 millóns de vacinas. Se chegaran as 5 millóns, xa está, pero non dan chegado porque non se dá producido. Vale. Por que non se lles paga aos de Pfizer o que haxa que pagarlles, que teñen o mérito de facer a vacina, o que haxa que pagarlles, liberar a patente e que as vacinas as produzcan cada país que produzca as súas, que nos den a receta da vacina, que nos la vendan, e cada país producimos as nosas. Isto planteei outro día, un inmunólogo díxome, para que requiere unha tecnoloxía moi complicada. Pois compremos esa tecnoloxía. Moitas veces non é solamente comprar a tecnoloxía, hai que desenvolvela aquí, hai que probala, hai que testeala, hai que recibir por parte dos organismos, pois hai que recibir unha serie de visto bo, de certificación. Pero digo para producir, nós non poderíamos producir, España non podría producir esa vacina se lle dan a receita da vacina? Descoñezo completamente si dispoñemos de institucións onde se poda desenvolver isto. Seguramente porriño algunha empresa que... Pero quer dizer, que xa está desenvolta, a vacina xa se sabe como se fai, non? Supoño que haberá unha receita de como se fai a vacina. Pero que isto non é como ter os ingredientes da Coca-Cola, o sea, é diferente. É unha tecnoloxía que require testear en cada un dos procesos que todo está adecuadamente, que non se degrada, as temperaturas son baixas. Quero dicir, se o fan eles tamén o poderemos facer nós, se non lo explican como se fai, non? Sí, pero unha cousa é explicalo e outra cousa é despois obter as certificacións de que todo o proceso funciona. Eso pode levar meses ou anos. Porque o que estou vendo é que solo Pfizer, no caso de Pfizer, solo Pfizer produce, nos enteramos outro día que en Estados Unidos está ampliando as instalacións, claro, facendo máis naves para poder facer, e mentras sigue morrendo xente. Sí. Bueno, ademais, temos... Despois vos comentarei se falamos da cepa británica, pero unha das preocupacións, porque xa obtiveron probas en Estados Unidos, a revista Nature publicou isto o día 21 de xaneiro, xa se fixeron probas nas cales se viu que hai unha parte dos anticorpos que se producen con esta vacina, hai unha parte desos anticorpos que solamente son eficaces nun tercio do esperado fronte ás novas cepas do virus. A las de Pfizer? Sí, Pfizer e Moderna. Entón, hai preocupación de que surdan estas novas cepas. Pero todo o mundo non estaba dicindo non pasa nada que a cepa británica, non pasa nada que as vacinas actúan igual que a cepa británica. Non é verdade. Xa se demostrou que isto non é verdade. Hai unha parte deses anticorpos que se producen, que efectivamente sí que son igualmente eficaces, pero logo hai outra parte dos anticorpos producidos que non, que solamente son eficaces nun 30% do esperado. Bueno, eso a priori tamén estaba un pouco previsto no plan global. As vacinas van a saber que ir modificando a medida que se alongue a pandemia, pero non sería un proceso demasiado complicado, pero agrupou moito esas variantes, non só a británica, falaremos tamén da surafricana, que tamén ten o seu aquel, falaremos da brasileira, que tamén sei que preocupa moito tamén no país veciño, e falando de Portugal, podemos ir xa con Pedro Simas, que ele é virólogo. E non só na ciencia. Claro, pero, profesor, teño un pouco esa sensación. Bueno, estou totalmente de acordo co que está comentando o virólogo. Pedro, totalmente de acordo. Palabra tras palabra. E, a máis, a cuestión que comentabas ti do enfrentamento entre políticos e científicos é algo que non debería existir, porque continuamente, ao final, nos teñen que dar a razón. Nos xa fixemos a predición xa en decembro de que isto iba a pasar se non se tomaban as medidas aceitadas. É o que está ocorrendo. Ademais, dixemos que iba a ser un prazo de 10 a 15 días cando íbamos a ver o impacto. E o 5 de xaneiro exactamente foi cando empezamos a ver. Houve Nadal, Pedro, houve Nadal en Portugal, celebrouse, non? Como fixe a xente? Foi un erro muito grande o que aconteceu em Portugal. E eu explico. Portugal teve uma segunda vaga que começou em outubro, novembro. Fez algumas medidas de contingência, mas que funcionaram para travar o crescimento exponencial, mas não foram suficientes para baixar o número de infecções todos os dias para além daquilo que era seguro. Claro. Nós nunca conseguimos baixar para além de 3.500 infecções novas todos os dias. Pero foi o que pasou aquí tamén, Pedro. Creo que en España tamén
non se acabara de controlar a segunda onda, non, profesor? Non se acabara de controlar a segunda onda cando entramos no Nadal, pero, non era verdade? Pero naquele momento estábamos nunha moi boa posición para podelo Pero non frear. estaba controlada a segunda onda. Absolutamente controlada, no, porque veíamos que estaba a curva en aquel momento, bueno, pois había des que tivéramos que facer o peche dos bares, restaurantes, restauración, logo volveus a abrir, logo se volveu a pechar. Sí, en novembro, sí. Entón houve aí uns pequenos coletazos, pero tiñámola certamente controlada, non é o descontrol que estamos sufrindo agora, pero non ¿no? estaba rematada, digamos, non? Claro, ahora mesmo estamos sufriendo un descontrol tal, a situación que teñamos en decembro era extraordinaria, porque non solamente estaban nas nosas mans poñer as restriccións no Nadal para que isto non pasara, sino que ademais tiñamos a vacina tamén, que podíamos comezar a vacinar, digamos, poñer esas restriccións á mobilidade, vacinar e agardar pois, uns meses a que se comezaran a verse resultados, pero non se fixo. Eu posso dar aqui uma ajuda, que é, se nós olharmos para a Alemanha e para a Dinamarca, por exemplo, que tem tido, e a Alemanha está aí no vosso gráfico. Leche, deu unha razón, claro. É que tes razón. É que claro, que deberíase facer así. Porque non creo que seja tan difícil facela. O difícil foi conseguila, eso sí. Eso sí que foi difícil. Insisto, é dicir, é certo, tes razón, e allá isto fora así, pero fabricar ese tipo de vacinas require unhas certificacións. Pero hai que, non basta con que te den as instruccións e ti o fagas, perdón, senón que tens que facelo e te teñen que certificar que o fas ben. É como a denominación de orixe, refírome. Non podes facer un queixo de Arzúa en Italia, digamos. Certificas cada centro onde se fai a vacina. A certificación requírela para que todo o instrumental que ti fas, todo o proceso que ti fas, é seguro, estás facendo todo tal e como hai que facelo. Eso leva un tempo. Vale, que leva un tempo. Pero entonces, durante toda a historia, só se van producir as vacinas de Pfizer naquel sitio de Estados Unidos? Isto, mira, o que ti estás comentando agora é algo que vai moito máis aló do COVID. É unha discusión que xa tivemos moitísimas veces en moitas partes acerca do modelo productivo e económico en España. Estamos sempre baseados no ladrillo e no turismo, que está moi ben, pero hai que invertir máis en ciencia e tecnoloxía. Se invertísemos máis en ciencia e tecnoloxía, non estaríamos así. Este problema comezou xa no mes de febreiro de marzo, e pasado un ano e seguimos igual. Entón, Bueno, mira, hai unha solución intermedia que tampouco teñen que producir a todos os países, con que houbera outros 5 centros de producción xa se arranxaría. Pero creo que isto nos vai dar para máis. Eu sigo pensando que se non entendemos, se non ten sentido, é por cuestións económicas e políticas. Pero que sí, isto é certo, non? E é triste que seña así, mentres que estamos rendo xente, pero bueno. É certo. A verdade que sí, que non sei en todos os países do mundo, pero só que houbera 3 centros de producción diferenciados. Sí, porque nós non poderemos. Agora os suecos e os alemáns seguro que poden, É pena se non podemos nós, aí como ditubío, pero se houbera o triple de centros, se en vez de un centro houbera 3, pois hai unha vacina, a vacina española a que é pública, non? A que está pagada con cartos públicos, a vacina que vai moi ben, xa fixo os seus experimentos en este non me asusta un pouco, son ratos humanizados. Chámase así, ratas humanizadas. E que xa van a empezar os ensaios pode ser que empecen os ensaios en humanos. Sí, bueno, descoñezo exactamente en que fase se atopa. Un 100% de eficacia nos ratos. Sí, pero bueno, é un proceso moi longo ata que se proba en humanos e se dá o visto bo, non? Eu de sempre as certificacións, isto é mesmo, entón, bueno, pois sí, vai o ritmo que vai, obviamente, pois, o galla. Claro, pero que eu tampouco digo agora, pero digo... Porque vai ser moito máis barata esa... É que eu tampouco che digo para ahora mismo, vale, pero dime que a final de ano se puderan estar producindo esas vacinas en todos os países do mundo. Non, estou de acordo. Estou dando marxe, pero que eu vexo que vamos chegar dentro de 2 anos e só van salir as vacinas do mesmo sitio. Agora mesmo temos un problema que a única solución que ten é o confinamento. Non ten outra solución. Ves agora o confinamento como arma... Non hai outra solución, e non sei a que está agardando Feijóo, porque está agardando moito, bueno, o ministro de Sanidade debería confinarse a poboación galega, porque tal e como comentaba... Igual que fixemos hai un ano. Tal e como comentaba antes Tato, isto, fixadevos na curva, isto é un crecemento exponencial, isto estáse indo totalmente, o sea, e se tomamos agora mesmo unhas decisións equivocadas, dentro de 14 días imos a ver que as decisións foron equivocadas e non imos a poder controlar isto, porque ao mellor xa está todo descontrolado de todo. Entón, penso que a mellor medida que deberíamos tomar agora mesmo é ser o máis estrictos posibles
pechar completamente durante ao menos 15 días. Basicamente o que vai facer Portugal é o que debería facer Galicia, debería aprender máis de Portugal. O que fai Portugal é un pouco o que está pasando agora mesmo en Xinzo, Arteixo e Viveiro, non? Que está pechada toda a actividade non esencial. Modelo Carballiño que se chamou no seu día, o de pechar toda a actividade non Eu sería máis esencial. drástico, pecharía... Ti pecharías colexios? Pecharía todo durante 15 días, todo. Todo, porque esa curva hai que pararla dentro de 15 días. E a única forma que tes de asegurarte o 100% de que esa curva se vai parar é confinando a poboación. Claro, que eu dicía antes, o mal xa está feito, pero non, porque claro, hoxe houve 1.800 contagiados. Que mañá serán... eses están controlados, pero esos 1.800 estiveron con alguén. Entón, van seguir Dentro de aparecendo. 14 días van a seguir. Van a seguir aparecendo máis. Seguirá máis. Bueno, pouco a pouco, pasará. É complicado. Falábamos antes doutra complicación añadida, falábamos dos bisóns dese gromo que había aí na Baña, nun concello da Coruña. Imos falar deste caso co catedrático de patoloxía... Un placer sempre ver por a televisión de Galicia. Que maravilla. Moitas gracias, parte. profesor, moitas gracias. Gracias, Aí estamos. gracias a vosotros. Recordado, este era o home das vacas locas. Daquelas, Sí. Hai 25 anos. Sí, xa. hai unha cousa que comentou Badiola sobre o tema do pico. Despois dunha Que pregunta estamos túa. preto do pico, non? A ver, o que temos que pensar é unha cousa. Non sei como de preto estaremos, pero cando chegamos a ese máximo, a curva non vai caer en picado. No. Vai caer claro. despaciño, Eso xa tal. o vimos, Entón, no, xa o se vimos. xa temos agora a presión nas UCIs, non é que de repente dentro de 15 días vaya a desaparecer a presión. É que esa presión vai seguirse mantendo e vanse acumulando casos. Entón, Como a precio da gasolina, subir sobre rápido. o confinamento sería unha boa solución. Despois para de que evitar pase o pico, pues pasaremos de 1.800 un día a 1.500, a 1.300. E volver a subir, e volver a baixar, porque isto... Pero Falando mira, acabame de escribir, non podo dicir o nome, pero me acaba de escribir un amigo meu médico. Non podo dicir o nome, pero non dice, Roberto, ten toda a razón. Non é un problema logístico nin doutra índole, non ten ningunha complexidade. España ten toda a capacidade de tecnoloxía para fabricar a vacina de Pfizer. O tema é político e de intereses entre países. Iso é o que fai que a patente non se liberalice. Hai que poñer O tema cartos. da patente é outra cuestión. Ahora, tamén estou de acordo co profesor de que se houbera invertido máis en investigación neste país, pois igual que teñen Pfizer os americanos e os demais, poderíamos ter nós, sí ou non? Obviamente. Así de claro. Habría máis tubios e máis investigadores claro. traballando niso. Así, Pero, a oye, ver se mira, aprendemos tamén, a ver se aprendemos para seguir. eu se queredes, antes de arranxar temas máis elevados, que estaría moi guai... Queríamos arranxar o mundo, pero... No, pero sabes a mandanga que hai montado co tema das vacinas? Das vacinas non, perdón, das xeringas das vacinas. Que digo, se xa fallamos O nesto... outro día, eu Isto xa me parece- é que de cada vial poden sair 5 dosis, pero se tes a xeringa adecuada, saen 6 dosis. Porque eu non sabía que se mezcla con suero fisiolóxico a vacina. Bueno, claro, as vacinas teñen unha preparación no momento de administralas, virán seguramente concentradas e despois pois haberá que diluílas en suero fisiolóxico. Sí, pero isto foi o que pasa escoitei. cos antibióticos tamén, Cando compras un antibiótico, moitas veces tens que botar auga hasta enrasar na medida que te din, etcétera, etcétera, ¿no? Pois o problema este que hai coas xeringuillas é... Porque unhas dan 5 doses e outras Sí. dan 6 doses, dependendo da xeringuilla. Bueno, Porque mira, tamén linke o problema que había en España que non se podían llamar dosis porque non temos as xeringas adecuadas. o problema das xeringuillas é o... O Sergas desmenteu eso aquí en Galicia, di que en Galicia Eu o Sergas... acordeime dun chiste que fixeches ti cando sí, falaron de sí, que dices que non se esquezan de comprar xeringuillas, ¿no? Que nos conocemos. Pois ao final foi o que Ao final Algo había. casi. ao final Algo había. foi o que casi pasou. Bueno, pois mirade, aquí o que temos é unha xeringuilla das normais, seguramente do tipo que se están empregando aquí. Entón, hai unha cousa que se chama que lle chaman o espazo morto dunha xeringuilla. Mira, fixades vos que é dicir, o émbolo podo metelo hasta aquí arriba, pero despois aquí hai un pequeno cilindro que remata na agulla, ¿no? Entón, cando se termina de administrar a vacina, entonces, imaginemos que estamos administrando a vacina, cando Queda aí. terminamos de a vacina, dades vos de conta... Queda aí un pouquiño. Queda un pouquiño. Pois ese é o espazo morto. Ese pouquiño que queda aí, pois é dose da vacina que se vai desperdiciar. E 5 picotazos desos equivalen, ese residuo daría para poñer unha dose máis. Pode ser, non sei exactamente a cantidade. Porque hai agullas, hai xeringas Sí, que as consiguen... xeringas, esta non é a que se emprega en clínica, esta é unha agulla, é unha xeringuilla que empregamos nós para un instrumento que temos, pero é unha xeringuilla que non ten ese problema, porque cando o émbolo remata, cando chega arriba, absolutamente todo o contido que había aquí dentro, vértese a través da agulla. Entón, o espazo morto aquí é moito menor
que aquí, non? Entón, ese é o problema das seringuillas que se están empregando agora. É que, a ver, isto parece unha anécdota, o sea, que che quede ese refugallo parece pequeno, pero nun momento no que se precisan moitas máis vacinas das que temos en todo o mundo, claro. si estamos tirando unha de cada 6 doses, E vamos ir á ser. mesma que dixen antes, xa verás como esas xeringas non se fabrican aquí, que se fabrican en Alemania ou en China ou... E iso sabedes por que é importante tamén? Porque non é solamente na administración de vacinas. Imaginademos que o que tiña eu era sangue. Se vos colledes e tirades isto, pois ese sangue vai tamén coa seringuilla. Imaginademos que esa sangue pertence a un paciente que tiña unha infección por virus hepatitis C ou hepatitis B. Pois eso é perigoso, porque o VIH ou non. Claro, eso é perigoso. Entón, agora para ese tipo de casos estánse pregando seringuillas que non teñen espazo morto. Entón, pero eso ten que estar mirado, non creo que hoxe nadie en Galicia se vayan poñer unha... Estás empregando. Esas son as seringuillas normais, o corrente son estas. Non te chequean antes de tes o virus hepatitis C ou non. Entón, pero para eso se empregan tamén as seringas, ¿no? para que non queden residuos aí que despois podan ser perigosos. Ainda que tamén é certo que todo este tipo de residuos van para uns contenedores especiais. Está claro que se temos as xeringas adecuadas, en vez de dar 5 doses cada vial, dá 6 doses cada vial. Eso é o que din... Que a cantidade que hoxe, creo que eso é moi importante. Eso é vital. Eso é o que di fais. E iso é o que están aproveitando algúns mangantes para dicir eso que sobra, vou non tirar e poño alcaldes, conselleiros de algunhas... Pois fíxate, se fixeran así non me parecería de mal, porque se non se vai utilizar, o caso é que sí que se estaban utilizando. Claro, porque esta vacina de Pfizer, unha vez que está a temperatura ambiente, creo que aguanta moi poucas horas xa. Bueno, creo que é cuestión de 48 horas, creo recordar, non ambiente, digo na neveira, ¿no? A 4 grados. Na neveira, sí, unha vez que se prepara no suelo, etcétera, pois ten unha duración... Pois aquí houve varios espabilados que dixeron, se vas tirar, poma a min aquí. Ten un país espabilados. E o peor non é eso, o peor é que agora haberá que poñer a segunda dose. Claro. Para non acabar de tirar a primeira. Para non desperdiciar aquí, puxo. Hai que ser mangante ou non hai que ser mangante? Isto, é verdad, dan ganas, xa non sei de que. Oye, tanto vaso, tu vío, para tomarlle así un copacho a media tarde entre nós. Se encontrar unha vacina por aí, tráigala. Que non se perda, que facemos unhas croquetas. Sí, ese tanto vaso, non que hai por aí. É que non sei, xa vamos tomar uns cacharritos, así que xa que estamos a verres, programa fresquito. Das correntes de auga. Ah, non ten nada que ver logo, vale, perdón, equivoqueime claramente. Bueno, imos a falar... Comezamos entonces co experimento, correntes de auga. Isto ten relación ca borrasca, co temporal, con hortensia? Bueno, pode ter relación porque ao final o... No, si non ten, dime que non, listo, a atmósfera, é un fluido, o aire é un fluido, igual que o auga, non? Entón, sí que imos a ver un comportamento similar ao que ocorre vamos a explicar o que ocorre nas correntes de auga, pero similar ao que ocorre na atmósfera. Esta primeira parte, primeiro auga, logo vento, non? Logo vemos aí máis... Sí, entón, imos a facer... Imos primeiro... Ostras, isto por que ferve? Iso xa parou agora. O que imos a facer é mezclar a auga quente con a auga fría, Entón, que non quente demasiado, senón pois queimo a meu ama. Isto que é para quentar a auga? Entón, fíxadevos, imos a botar esta auga que está a 4 grados na neveira, auga fría, de acordo? Entón, imos a poñer por aquí isto, e tamén imos a poñer neste outro vaso, porque imos a facer dos experimentos en paralelo. Dos vasos de auga fría. Xustiño. E hasta arriba, e cárgalle... Teño que dar gracias á novela porque acertou exactamente coa dose que había que botar. Ah, mira que ben. Entón, isto é auga fría, de acordo? Entón, imos a botar, imos a marcar a auga fría, pois como típicamente se marca auga fría, ¿no? Con cor azul, ¿no? Que bonito. Bueno, pois isto é auga fría. Eso deixaría aí, aí se quedou ben. Isto podedelo facer na vosa casa, rapaces? O único... Non lle lo digas se non bebe, non? No, pero... No, Blue Tropic, isto está é Blue colorante, Tropic. se empregades colorante alimenticio ou que sexa, non ten ningún problema, ¿no? Vale. E depois, pois, aquí temos auga quente, ou casi quente, que imos a botar aquí, e imos a marcar con outra cor. Imos a marcar de cor vermella, de acordo? Moi ben. Azul pro frío, vermello pro quente, vale? Sí, moi ilustrativo todo, non? Bien, bien, bien. Así, Está que inventar, está inventado xa. Non está quente todo, pero está casi quente. O sea que imos a marcar de vermello. Entón, imos a ver como funcionan as correntes de auga. Isto é unha cousa moi chocante, non? Que penso que vos vai parecer... Correntes de auga, que no mar, nun río... No mar, sí, sí, sobre todo no mar, pero bueno, nas rías galegas pasa isto moito, non? Cando se mezclan augas, auga quente, auga fría, pois isto que imos a ver aquí un poquinho. Entón, fixadevos, antes de nada, imos a coller o vaso de aire, ahora veredes que vai a salir, vou poñer esta palangana aquí dentres porque hai parte da auga que vai a caer por fora seguramente. Entón, fixadevos o que imos a facer agora antes de nada. Imos a poñer
vale? A auga fría enriba dá, con cuidado, porque non pasa nada se se derrama, vale? O sea, non vai ter impacto isto sobre o resultado do experimento. Valas mezclar. Imos a poñer a auga fría enriba da auga quente e ides a ver o que vai a pasar. Que está pasando? Están mezclando que a fría está baixando, non? Estánse mezclando, non? Fría, e agora está, sí, está todo Sí, así. Vale. pero a fría sigue arriba. Bueno, no, estánse mezclando, non? Dademos conta que tiñamos aquí abaixo vermello, arriba azul, e de repente volveuse todo do mesmo tono. Podémoslo comparar ca outra que está fría de todo, mira, sí. Todo o mesmo Imos a cousa. ver que pasa agora. Cando poñemos, facemos ao revés, cando poñemos a quente enriba da fría, non? Ao revés. Bueno, entón, aí se me escapou. Epa, tens que perdonar. Non pasa nada, tío, non te Que preocupes, o logragas. directo é así, pero fixadevos, cando A ver. poñamos un enriba de outro, fixadevos que está entrando, pero por culpa do aire que entrou aí. Pero dadevos de conta, non se mezclan. Ostras, cando vai a quente por riba non se mezcla. Sin quente embargo, cando queda vai a fría frío. por Isto riba... porque Como os globos aerostáticos, que o calor vai para arriba, non? o calor vai para arriba, a auga quente sempre vai para arriba, non? por eso se mezclou na anterior, Claro, porque foi para arriba. por eso porque ocorre. Eso ocorre por unha cuestión que ten que ver coa propiedade da auga que cambia coa temperatura. Cando a auga quente ten menor densidade, ten unha menor densidade que a auga fría, e polo tanto a auga quente sempre queda arriba. Aquí vedes que a vermella está enriba da azul. Sin embargo, aquí o que pasou é que subiu a vermella, subiu a quente, porque ten ese efecto de que é menos denso, por tanto sube, e mezclouse coa auga fría, non? Pero se o que pasa nas praias galegas, que a auga Ibo quente... cho dicir, tú cando te vas metendo na praia, nunca notas a auga fría aquí no peito. Notas por aí, me cacho en tal. E saltas, Tampouco por riba, por bueno. baixo, claro. Pero este efecto é moi importante nas nosas rías porque este movimento das augas quentes e tal atrae alimento que é moi bo para os mexillóns, para os berberechos, para... Entón, son unha serie de efectos que ocorren na... Isto tamén pasa na atmósfera, e por eso se xeneran moitas veces esos Pasa o mesmo co aire. Claro, ese movimento de dicir, o aire igual que a auga é un fluido tamén, compórtase da mesma maneira. Entón, cando falamos das altas presións, baixas presións, as altas presións están relacionadas co bo tempo, co bo clima, co calor, coas altas temperaturas. As baixas presións... Iso ten que ver tamén, porque desto entereime outro día que eu non sabía, que as ás dos avións, as alas do avión, teñen por debaixo da A, teñen unha maneira, unha forma de que o aire pasa máis rápido, e ao pasar máis rápido o aire, enfría. Pola velocidade, o aire que a velocidade enfría. Entón, ao estar máis frío o de abaixo que o de arriba, o quente. Bueno, Disto xa falamos un día que ti non estaba Marcial, vale. pero a semana Pero é un seguinte... pouco por eso tamén, A porque... semana que ven vou intentar traer outra vez un pouco máis, porque aquel día o experimento que era sobre Bernoulli e toda a teoría que ten Bernoulli que a mí quedou moi interesa todo completo. o que demostre que é normal que un avión voe. Porque eu ainda non encontro normal de todo que un bicho así voe. Imos a volver a falar desto outra vez a semana que ven, se queréis. Mira, imos a dar tempo antes de facer a segunda parte do experimento, mentres conectamos con Antón, que está na baña precisamente nesa granxa de bichos, ti xa podes ir cavilando a ver como desmontas isto, porque xa para montalo che levou, ahora a ver como sacas o... Daí non hai salida, a auga, daí, claro. Eu aí non sei como vai acabar esa auga, pero bueno... Hai que sacrificalos, non teñen culpa de nada. Ben, profesor Tobío, vamos falar do vento, que din que, bueno, xa houve moito vento esta noite, Sí. Esta noite houve refachos fortes. Bastante, e para esta ainda peor. E pan de basqui, que é iso que tens na man? Bueno, pois isto é un soprador de aire, o típico que se emprega para as follas. É un soprador que pode acadar os 320 km por hora. Eso? Sí. Carai. O que ocorre é que, Non bueno, fomos ao barato. a boca é un pouco pequena, entón o efecto que ides a ver que se trata de simular un pouco o efecto que pode ter unha hortensia, pero veredes que o efecto vai ser moito maior pola boca. A 300 km por hora. 320 km por hora, 320. sí. Ten varias velocidades. Mira, eu efecto non sei, ti parece que vas facer algo no xardín así un domingo pola mañá? Eu puxen... Tranquilamente. E nós que falamos do Camiño de Santiago. Eu puxen mal o chubasqueiro, que puxen ao revés. Pásame igual cando vou ao hospital, que non sei se poñer pa diante ou pa atrás. A abertura, non é enseñar o cu, si, eso pasa moito tamén. No, sempre prefiero enseñar o cu, que é máis noble. Bueno, entón, vamos con esto, a ver como sabe. Vai, a ver se me acordo como se... Espera, eu tamén puxen mal a capucha cargafas, espera. É así, máis ou menos. Vai. Espera, a ver, pero... Vale, ainda se nota, ainda tira. Esta é o que faz.
os paraguas, va. Teírame así. Isto é, ti cando vas pola rúa e ves paraguas tirados aí nas papeleiras, así, Tal cual. isto é que pasou unha borrasca, isto é do Hortense. Bueno, vai haber moito desto mañá polas rúas, Vai a ver, vai. Vai haber bastante. Vai haber bastante. Temos que falar con Alex González e con Luis Zaera. Hombre, Tu dío, imos te deixar, se non Moi che ben. importa, imos falar aí con estes grandes actores. Perfecto. Que estrean esa serie que hoxe se vai estrear en plataformas e creo que vai ser en 4 minutiños. Se queres quedar tu vídeo un cacho máis, Bueno, sabes? pues quedamos, claro que sí. A mí hai que recoller todo aquilo. Ah, eso sí, é verdade, eso hai que ir xa alá. boa. Vémonos en 4 minutillos, falamos aí